Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, babó, era poeta, doa, cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari xa quedaba na casa, cuidaba de todas, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Bótase de menos o balbordo dos nenos que, como a merlos, enchían de algarabía as rúas e rueiros das vilas e das aldeas. Como a merlos. Somos un país de vellos que estamos a esquecer o ruxe-ruxe do berce, as risas frescas, as argalladas pícaras e as vaguas de medrar e de madurecer. Un país de vellos. Temos un inmenso fallado onde esmorecen os obxetos que estiveron vivos, as roupas que quedaron curtas e os trebellos cansos. Un inmenso fallado. Volverán os merlos. Miña nai tuvo 18 fillos. Bueno, usted como tuvo tantos fillos, non había televisión, señor. Os anticonceptivos e esas cousas, e preservativos e eso, son cousas novas. En xeral, eran familias numerosas. Era as familias máis grandes do que son agora, que había máis fillos. O sea, era raro unha familia que tiña menos de 5 fillos. Nós fomos 5. Eu, 3 mulleres e un home. Nós outros fomos 9 hermanos. Criámonos 5, pero os outros cando morreron. Sei que foi no ano que chamaban a epidemia. E morreron 4. Na nosa casa, por exemplo, chegamos a ser 10. 8 irmãos e meus pais, 10. Éramos 8, 9, 10, 11, 12. Teño 13. 13. E tuve 2 abortos. 13, máis o meu home máis eu. 13, 14, 15. Miña nai tuvo 18 fillos. Non nos deseaba. Viñeron. Pero bueno, estou contenta. E bueno, pois viñen, había que collelos. E foi os que me mandou Dios. O que tiña un fillo único, mirábamoslo como un bicho raro. Porque unha filla sola non vale nada. Vale moito. Que Dios mío, vale moito. Pero un filliño solo, porque cando morra teñen máis fillos, mozo, estás casado, bueno, ustedes. E morre que eso telo sempre. Pero a ver que queres, ou a ver que faz o outro, pero non hai. Estaban os padres, os abuelos, o abuelo e algún tío que estaba solteiro, estaban con eles, non? Entón había mucha, quero dicir, había mucha compenetración na familia. Por exemplo, unha familia a volta de 20, 30 anos, unha familia que empezaba con 8, 10, se se quedaban aquí a maioría, pois nunha boda, solo da familia, xuntaban máis de 100 personas. De familia a máis perta. O sea, que eran familias numerosas en xeral. Nós éramos 9. Éramos 10, de 11, como meus pais. E arriba eran tamén outros tantos, pero a ela lle morreron a filla e nós morreron un irmán, e quedaran 8. Éramos 16 rapaces nunha casa. Digamos que así nosotros, ampor había aquí en este pueblo, pues había 85 veciños, cada un que tiña 4 ou 5 rapaces. Ampor había 400 personas aquí, éramos habitantes. Os anticonceptivos e esas cousas, e preservativos e eso, son cousas novas. Cada parella, como puderon, para limitar os fillos, claro. Non había medios ningún para nos ter. Se o home era un pouco habilidoso, pois... Había unha cousa que era do interruptus. Había que dar marcha atrás. Un señor que vai a facer o amor, pois non é chegar a encher, como dicía outro. Hai sempre uns escarceos anteriores, uns dunha maneira, outros doutra, en que dicen aquí non hai peligro. E non se dan conta que un espermatozoide que se escape pode fertilizar un óvulo. Como a Igrexa.
e o confesionario. Mandaba moito neste asunto. Había que burlarlo de algunha maneira. E burlámoslo cos períodos de fecundidade alternando cos de esterilidade. O que sigue sendo o ideal era o preservativo. Aquí chamaban daquela, non lle chamaban preservativo, chamabanlle condón, porque o condón foi o que o descubreu, non? E fun á farmacia a buscarlos e non os quixeron dar, iso que iba con receta do médico, Logo, cando xa apareceu a píldora, xa empezaron a emplear a píldora, e xa baixou a natalidade unha barbaridade. Despois, cando xa pasaron 3-4 anos que xa estaba confirmado que efectivamente eran efectivas, foi cando empezou a tomarlas, senón estaríamos en carrería aínda. E 13, pois habría 26. Preguntáballe un médico, dixolle, bueno, usted como tuvo tantos fillos? Non había televisión, señor. Eu, como decía outro, ou controlas un pouco, porque, como decía outro, onde hai moitos, nunca se dorme ben. Doa, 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 era costureira, o levaba a traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Os recién nacidos, se a nai podía, dáballes peito. Aos meus nunca lle dei beberon. Deille de mamar e cando non mamaron en min, comeron... Pero habría botellas e biberons como os de agora. Deille peito a todos, hasta os 7 ou 8 meses, deille peito a todos. Que eso que traballábamos, de pola mañá á noite sin parar. Mais dábamos leite aos rapaces. Aos 3 deille 13 meses, 14 meses, máis do ano aos 3 que tuve. Entonces estaba cuberto o primeiro ano da vida, ainda que despois lle foran dando cousas, con darlle cada 3 horas o peito, o rapaz xa iba surtido e desarrollábanse ben. Eu algún lle dei hasta un ano, o maior, e depois eu tuve que sacar con sacaleches, que se me poñían os peitos malísimos. Entre estas cousas a nai daba o que podía, que lle daba o seu peito, pero cando xa a leite non chegaba, pois dabanlle leite de vaca. E a leite si o había, pero había pouco, porque as vacas eran desas do país e traballaban todo o día, e que leite habían de dar. Estáballe dando de mamar e eu, cando comía, mollaba a cuchariña na miña comida e puñalle a veces frasma, pero así que lle empezaban a coller sabor xa, e empecé a dar de comer moi pronto. Os rapaces, aos 6 meses empezaban co caldo. O mesmo caldo se dá o caso que comemos nós, esmajadiño, esmajaban ali unha pataquiña con un poquinho de pan ali e tal, esmajaban e iban dando según tan pronto como empezara, que pudera empezar a ir como a quen quería hoxe un rancho, máis ou menos. Mandábase as nai que lles deran variado a alimentación, pero dabanlle o que podían. O que comíamos nosotros, unhas pataquiñas esmajadas, unhas papiñas, cando eran máis grandes, unha pauquiña bruíña fervida, ali con pauquiño leite ou unha pauquiña nata, eso era o que comían. Moita xente dabanlle papiñas de millo aos nenos. Bueno, eu non quero dicir que sea mala a fariña de millo, pero hai que saberlas facer moi ben feitiñas para as criaturas. A papiña de fruta, como agora, e xa as verduritas e despois xa a comida, pescadito, todo moi esmagadiño, porque non tiñamos a batidora, Tostáballe a fariña de trigo na sartén primeiro antes de facerlle as papas, para que lle foxen máis lixeiriñas. Se parecían papas feitas de galleta. Sabíanlle que non sei. E despois, cando eran máis grandiños, xa iban comendo máis cousiñas. Era unha vestimenta que, se había 8 fillos, iban heredando os pantalós, hasta que xa non varían pa nada. Mamá era costureira, e pois da falda da camisa dun home, facíalle unha camisa para o neno, ou unha camiseta, ou así. Dun trapiño, dun retaliño, facíalle as camisiñas, facíalle todo. Unhas bajeriñas de franela, para meter por debaixo, uns abriquiños por riba, abrigábalas por riba, pero por baixo, sin nada, porque comexaban seguido. Os pañales tamén se facían así do que se podía, dun cacho dunha sábana.
non se compraban pañales como agora. Os pañales, trapiños se os sabía, houberos, trapiños, que non sabía, eran os trapiños, os cachiños dunha sábana vella, se había o de roupa vella que deixábamos nós. Por lavare, nunha tina grande, non como agora no baño, nunha tina grande. Cando eu era un rapaciño pequeno, collía a miña nai, se tiña falta de lavarme, metíame dentro dunha bañera, lá con xabón e tal, e lavábame ali, dentro dunha bañera desas de zinc, non sabes que había desas bañeras de zinc? Ela tiña no coliño, así dormindo, e decía eu, mamá, vou lavar o neno, así que preparaba a cena e todo, porque ela como era bella, e decíame, ai, por Dios, non podías deixar estar, muller, estáche quentiño. E eu, pero mamá, eu mañán despois é de domingo, xa o teño lavadiña, mudadiña, eu estou mellor. E despois metíanse nunha... chamaban un berce. Chamábase un berce. De tablas estaban ali, cunha carrupiña por baixo, ou así, e dormían ali tamén na carrupiña, que outra cousa non había. Andaban os animales ás veces mezclados pola cociña, por onde lle cadraba, non? O mellor había ali un cortello onde estaba o porco, por exemplo, e igual salía por ali e nun descoido, porque a mellor o rapaz quedaba ali na cuna, e, por exemplo, o porco, pois, abriu o tarabelo da porta, por onde hubo que a fame, pois, dalle chega un momento que abren a porta, ou que rompen, ou que sea, sale para fora e tal. E a mellor a señora da casa iba pois buscar unha seña de auga á fonte ou onde fora, dixe, non escape, logo veño, pero os escapes son os que se pagan. Entón, ao mellor, naquele momento, por exemplo, saliu o porco para fora e os nenos, ao mellor, botaban as maus ou a cabeza ou as orellas, ou non, que era o máis saliente, e viño o porco e ras.